Situación complicada que están vivindo os traballadores do Hospital Quirónsalud Domínguez de Pontevedra. Segundo denunciou esta mañá o comité de empresa, o centro está incumprindo o convenio colectivo firmado no ano 2017 tras a conxelación nos soldos das persoas que gañan por encima da táboa salarial, unha situación que afecta ao 20% do persoal. La subida se le aplicó solo a los trabajadores que estamos por dentro de la tabla salarial, los que están por encima de la tabla salarial, pero estoy hablando de trabajadores que a lo mejor son 100 euros por encima de la tabla salarial. Hay otros que no, evidentemente, pero algunos que sí. Y no le han pagado nada. O sea, desde hace 9 años no se les subió nada y continúan en esa situación. Y por lo que tiene planteado la empresa, en la última conversación que tuvimos, no es que no les haya subido ahora, es que ya hay gente que está trabajando ahí que se jubilará sin poder modificar el sueldo, o sea, sin subirle nada. O comité tamén denuncia a falta dun calendario de vacacións para todos os traballadores, así como o incremento nas xornadas laborais. La jornada laboral para el 2019 es de 1.780 horas y había trabajadores que estaban más beneficiados, o sea, que no estaban cumpliendo las horas, o estaban por debajo de las horas, tenían mejores condiciones. Y la empresa ahora, al haber mejorado las horas para el resto de los trabajadores, a estos trabajadores los están perjudicando y los obligan a aumentar la jornada laboral. O sindicato de Comisións Obreiras xa denunciou o incumprimento do convenio colectivo. Agora o comité de empresa convoca para este xoves unha asamblea onde analizaranse as accións que o colectivo tomará a partir de agora. Non descartan que haxa mobilizacións por parte dos traballadores ou incluso demandas á empresa de xeito individual.